Galego para peques. Suscríbete. Ola, rapazada. Son a letra A primeira letra do alfabeto galego. A ver como decides vos. Veña! Non escoito. A ver outra vez. Pero non te desforza? A ver, máis forte. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra A. Primeiro, o A maiúsculo. Comezamos trazando así unha liña por aquí. Outra por alá. Xuntámolas no medio e... Mira, xa temos o A maiúsculo. Agora imos co A minúsculo. Facemos un círculo. Despois poñémoslle un rabiño e... Listo, xa temos o A minúsculo. Xogamos a un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra A. Imos ver. A ver por aquí. A ver por aquí. Moi ben, é unha árbore. A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra A. Imos ver. A ver por aquí. A ver por aquí. Moi ben, é unha abella. A abella empeza e remata por A. Sabes algunha outra palabra que teña A? Araña, moi ben. Xa coñecedes a letra A. Ola, rapazada, son a letra E. A ver como decides vos E. Veña. Non escoito. A ver, outra vez. Pero non te desforza? A ver, máis forte. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra E. Primeiro, o E maiúsculo. Comezamos trazando así unha liña vertical por aquí. Outra horizontal. Logo outra. E outra e... Mirade, xa temos o E maiúsculo. Agora imos co E minúsculo. Facemos unha liña así e despois un círculo ata aquí e... Listo! Xa temos o E minúsculo. Xogamos un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra E. Imos ver. A ver por aquí... Moi ben! É un elefante. Elefante empeza e remata por E. A ver se sabedes cantas es ten elefante. Sí, moi ben, ten 3. A ver, agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra E. Imos ver. A ver por aquí... Moi ben, é un esquío.
Esquío empeza por E. Sabes algunha outra palabra que teña E? Esqueleto, moi ben! Xa coñecedes a letra E. Ola, rapazada, son a letra I. A ver como dicides vos. I. Veña. I. Non escoito. A ver outra vez. I. Pero non tedes forza. A ver máis forte. I. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra I. Primeiro o I maiúsculo. Comezamos trazando unha liña vertical por aquí, outra horizontal pequeniña arriba e outra abaixo e, mirade, xa temos o I maiúsculo. Agora imos co I minúsculo. Facemos unha liña así. Despois, rabiño. E que non vos esqueza o punto enriba. Xa temos o I minúsculo. Xogamos a un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra I. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben! É un iglú! A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra I. Imos ver. A ver por aquí. ¡Oh! Moi ben! É unha iguana! Iguana empeza por I. Sabes algunha outra palabra que teña I? Imán! Moi ben! Xa coñecedes a letra I. Ola, rapazada, son a letra O. A ver como decides vos. O. Veña. O. Non escoito. A ver outra vez. O. Pero non tedes forza. A ver, máis forte. O. Agora sí. Veña, imos ver como se escribe a letra O. Primeiro o maiúsculo. É moi sinxelo, só tedes que facer un círculo. Mirade. Xa temos un O maiúsculo. Agora imos co O minúsculo. É moi parecido ao anterior, pero máis pequeno. Mirade, xa temos un O minúsculo. Xogamos a un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra O. Imos ver. A ver por aquí. ¡Oh! Moi ben! É un oso. Oso empeza e remata por O. A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra O. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben! É unha ovella. Ovella empeza por O. Sabes algunha outra palabra que teña O? Outono, moi ben! Xa coñecedes a letra O. Ola, rapazada, son a letra U. A última letra das vogais. A ver como dicides vos. U. Veña. Non escoito. A ver outra vez.
Pero non tedes forza? A ver, máis forte! Agora sí! Veña, imos ver como se escribe a letra U. Primeiro o U maiúsculo. Primeiro facemos unha liña cara abaixo, logo unha curva cara a dereita, continuamos cara arriba e... Virade, xa temos o U maiúsculo. Agora imos co U minúsculo. É moi parecido ao anterior, pero máis pequeno e con rabiño, mirade. Xa temos o U minúsculo. Xogamos un xogo? A ver se adiviñades que palabra hai detrás deste panel. Empeza pola letra U. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben, é un unicornio. Unicornio empeza por U. A ver agora se adiviñades que hai detrás deste outro panel. Tamén empeza pola letra U. Imos ver. A ver por aquí. Moi ben! É o número 1. Sabedes algunha outra palabra que teña U? Ukelele! Moi ben! Xa coñecedes a letra U.